Poco a todo, en base ao que representa un pueblo como tantos. Pero hai unha cousa que se pasou un pouco por alto, que é a donde eu quero incidir, que é a dificultad que entraña, non económica nin tal, é un problema moi delicado. É como unha especie de pecado original. Hai moitos edificios enfermos sobre tazos, moitísimos, máis que posiblemente en ningún casco histórico. E de quen son esos edificios? A parte de 15 compró a Xunta, que iso é o chocolate do lobo, con todos os respetos para a Xunta, é que eu lle aplaudo, pero quero dicir que sigue sendo moi pouco. O resto dos edificios deteriorados corresponden a dous sectores. Por un lado, a xente que lle importa un pimento, o da cultura, etcétera, etcétera, etcétera. Non depende de iso para vivir, e ten aí, non sei pensando en que nin. Ese é un dos temas. E o segundo tema, a segunda parte desas propiedades, corresponde a familias que, como todo en Galicia, é un minifundio, unha casa que é de 18 heredeiros, que cada ano que pasa, convirtense máis. Esas son as súas, para mí, as súas condicións que condicionan, valga a redundancia, o desarrollo dese problema. Moi ben, Lito, moi ben. No, o que acaba de dicir Lito, que eu estou de acordo, porque foi unha iniciativa da Xunta, en primeiro lugar, e ojalá siga así, porque se cada ano arreglamos 15 casas, iso é unha riqueza imprescindible. Sí, xa empezamos ben. Se cada ano a Xunta nos vai a promocionar 15 casas máis o que podemos facer os demais, iso xa é un paso imprescindible. Porque hai dúas cousas a facer. Unha é axudar e non que haxa burocracia nos permisos. Porque eu acórdome dunha obra ahora mismo que cada vez que paso por ali que tiñe unha foto. A casa do Rasquete. Estaba feita un desastre. Todos os camións paraban ali. Pois estuvo parada 2 anos por culpa dos permisos. Increíble. A onde vamos así? Eso ten que quitarse. Eso non pode estar así. Un promotor non pode estar esperando polos papeles. Ten que ser máis ágil todo eso. Esa Xunta está facendo hincapié en isto. Que se consigan cartos, que compren casas bellas, e despois outra cousa, que non deixen deterioradas que hai, porque ese é outro problema. Chove, unha arruina outra. Aí ten propietarios, son responsables, aí alguna autoridade ten que haber neste país. Eu, cando era pequeno, non o deixaba mexer nas paredes. Se un canalón subía, viña o municipal, unha multa. Se non caleabas a casa, outra multa. Pero que nos está pasando? E temos un diamante aí, e veña. A xente que ven ao pueblo, ven polas 4 cousas. A iglesia, a outra iglesia, e outra iglesia. En cambio, se ti quitas unha foto do azougue, aquelo donde está o Lastras, eso mira, sentas ali naquela paredilla, e miras para aquelo, eso é mellor pasar sin comer un día. Díjolo eu. Eu prefiro pasar sin comer un día sentando ali, mirando aquilo. Porque eso é algo que a min enchime, a min eso a min non... Bueno, eso veu no, Antonio Jiménez veu no, e dixo, ai, se eu tuviera este diamante en bruto para tallar. É que é verdade. É verdade, é a pura verdade. O que pasa é que eu non quero meterme cas autoridades pasadas, nin cas... que nin cas presentes. Todos temos algo de culpa. Aquí hai que facer algo para poder recuperar o granito da arena famoso, e as autoridades no mesmo tempo, pois oi, non de nada vale tirarme o tellado por unha rede. Non vale nada iso, que aspecto falo? Hai que obligarles. O venden, ou se arreglan. Cuidado, aí as leis actuales xa te permiten forzalo. É iso de tirar a fachada, tiras o balcón, unha rede, pero isto que é, pescadores ou que carallo é? Porque manda, huevos, como que vas por aí. Como eu non fui un dos promotores, para mí encantou-me sempre o casco vello,
Eu tuve moita facilidade para as cousas como son. Pero eu sei que agora mesmo, agora é un problema impresionante, que teñen que... Parece que teñen que ir todos os papeles a Santiago. Non sei o porqué. Estou fora deso, levo 2 anos fora do tinglao ese, pero digo que eso ten que ter agilidade. Agilidade por parte das autoridades locales, para que eso se... non vamos a pedir cartos, simplemente agilidade. É unha idea pequena, eu que sei, calquer cousa que poida facer o técnico municipal. Pero cantos proxectos aí de restauración presentados? Podíamos saber eso. Pero habría que, penso eu, habría que ter un plan director. Claro. Primeiro, penso eu. Claro, que pasa. Saber o que queremos facer. Don José Manuel, que habría que hacer? Tiene usted la palabra, el arquitecto don José Manuel Vázquez. Se eu se tuvera a vara máxica, con ese diamante que tece, sería todo solucionado. No, hai dúas cousas, moitas gracias pola conferencia, moi atractiva, moi bonita. Eu hai dúas cousas que anotei aquí moitas, non? Pero unha delas é cidade cultural, non? Entonces, esa é unha cousa que sempre te indica que a cultura é algo que vai impreso no mundo, non é algo que se compra, ni se fai, ni se alquila, é algo que nace no mundo. Por lo tanto, o que nos quere implicar é a sociedade que hai ao lado. É dicir, podemos falar das casas, volvemos sempre a falar da arquitectura. Non, a arquitectura é a consecuencia da sociedade que hai detrás. Non podemos poñer... É dicir, é que está o canal mal, é que hai unha sociedade que está mal. Entón, o problema é sempre así. É dicir, a cultura é algo que fai a sociedade, é algo que faemos entre todos. Ou nos faemos entre todos e temos unha idea, que eu creo que é un acerto que decía que o señor a primeira vez, dicir, hai que ter unha idea de cidade. Que é o que se quere facer. E o que sabes o que queres facer, poñerse mal a obra. Ahora, confiar que solucionando a arquitectura se vai solucionar a ciudad, eu coido que é raro, porque é moito máis que eso. A arquitectura só representa a sociedade do momento. Estamos nun edificio que foi creado por unha sociedade nun determinado momento. Temos unhos cantos que son maravillosos porque responden a outro tipo de sociedade. Temos probablemente exemplos da arquitectura modernista que son exemplos dunha sociedade dun momento. Bueno, eu creo que si prescindimos da sociedade, pois, verdadeiramente non facemos nada, por máis que falamos. Pois eu creo que o primeiro de todo é a idea de cidade que queremos é evitar por ele. Pero se lle digo, se tuvera a vara máxica, daba ya a vostede ou a quem fosse. Oxa. Atenero non sou metalceiro, pero se me permitáis un momentín, eu gostaria de decir o seguinte. Vamos a ver, por que os pisos, as casas de Betanzos Velho non se venden? Por que a xente escapa de aí? Porque vai a comodidade, aos pisos onde teñen plazas de garaje, etc. Entón, por que non se poden deixar facer plazas de garaje que ser os baixos? Pero non poñer un portalón cualquiera. Pódese poñer unha porta con un arco máis redondo, máis ojival ou como queiras, pero que eso quede bonito. Eso sería que a xente podría chegar hasta a súa casa no coche. Non se pode prohibir non entrar na cidade. Eu parece que é algo que estamos prohibindo todo. Entón, se a alguén lle deixan facer no seu baixo unha plaza de garaje, porque eu podo decir de algunhas casas, por exemplo, a que ten un fillo de Ucha, non sei como se, a que a calle dos Tareiros, non sei como se... Sí, sí. Bueno, a Cañota. Ali non lle deixaron facer unha plaza de garaje. Unha casa preciosa que non tenese é grande. Bueno, pois eu pregunto, a ese señor hai que exigirlle que faga un portalón como ellos mandan. Un portalón, pues, como queremos? Redondo, ojival, ou como é? Con unha porta como hai que poñela. Pero non poñer un portalón de chapo, poñer un portalón de eso. Pero hai que exigirle que faga as cousas ben, pero que as faga. Entón, eu creo que si nunha casa, na rúa Travesa, si deixa poñer, que ahora non hai comercios, meter o coche no garaje, ou 2 coches no garaje, bien bonito, que quede en condiciones, seguramente se vendían pisos ou casas aí. Pero, por que se abandona? Porque se prohíbe todo. A ver, eu conocí en Kamlestan, en Estocolmo, o casco histórico, conocí como fixeron para, porque aquello estuvo moi deteriorado, como fixeron para revivilo. Aí sale unha foto de Kamlestan. Dixeron, hai vellos, hai xente marginal, o que pasa sempre nos cascos históricos cando se degrada, non? Vai, xente marginal e os ancianos.
e os propietarios pretenden tirar as casas para construir outras. Daquela, dironse de conta de que aquilo era un diamante en bruto e dixeron non. E, o Estado se fixo que a maior parte da propiedade e decideu que tiña que levar, a xente maior non a podía sacar da lei e tiña que facilitar as cousas. Montaron ascensores pequeniños dunha sola persona, fixeron, como di usted, como dices ti, perdona, fixeron garaxes donde se puido facer garaxes, algunhas casas habilitaronas para oficinas, outras para, o sea, fixeron un estudio pormenorizado de que tiña que ter aquela ciudad, que é unha isla, unha das 15 islas de Estocolmo, para que aquel volver a revivir. E unha das cousas que fixeron, como se, que fixeron foi que os estudiantes, os pisos altos, os pisos que tiña moita escaleira, os pisos máis difíciles, alquilábanlos a baixo precio. Os pisos máis cómodos, máis caros. Os que tiñan acceso, o sea, todo tiña o seu aquel para que aquelo a xente fora... e facilitaron as cousas. Hoxe teñen un dos cascos históricos máis bonitos que eu vi na miña vida. Non sei. Será que eles son capaces de dialogar? Non sei. Pois estas conferencias, precisamente, eu considero que tuveron moito éxito porque lograron pois un diálogo, tendo aquí como conferenciantes a xente de prestixio e xente que sabe moito sobre todo isto, e penso que é un bueno, eu formo parte do Concello de Betanzos como funcionario, pero penso que é un acerto dos meus xefes que, en fin, que me dixeran de facer estas conferencias, e me parece que o diálogo que aquí se xenerou pois pode ser algo a repetir con esta fórmula ou con outras fórmulas. A solución de Betanzos, o que quedou claro en todos estes días, é que é moi difícil. É difícil. E ademais o arquitecto, o meu admirado amigo José Manuel Vázquez, puxo, eu penso que tamén, o dedo na chaga, pues, cando el falou outro día e hoxe tamén, en que, claro, hai un problema previo a arranxar as casas, que é arranxarnos a nos mesmos. E eso, eu creo que unha maneira de facelo, ademais en democracia como estamos, pois é dialogando e dicindo o que se nos ocurra sin medo. Pois é unha maneira de dicilo. Eu estou tamén moi agradecido, aquí está aquí o señor alcalde, está aquí outros políticos relevantes do Concello e da Diputación, como Mari Faraldo, que foi alcaldesa tamén, o antigo alcalde don Vicente de la Fuente, xente que tuveron un papel importante fin, na dirección dos pasos que seguiu Betanzos durante máis ou menos tempo. E dicía un, comentaba eu ao principio ao meu querido e admirado amigo Juan María, que recordo que Aldous Huxley nun libro pon ao principio: a mellor maneira de limparse non é revolcarse no fango. E bueno, tamén de alguma maneira o dixo Juan, penso que xa está ben de darnos un pouco bofetadas, de ti és máis malo, ti és máis feo, ti fechelo mal, ti isto, non nos leva a ninguna parte. Eu estou seguro e convencido de que todos os que estamos aquí lle queremos a Betanzos, lle queremos dunha maneira, da outra, pero lle queremos, e nos gustaría pues, que isto fora, os pasos que seguiran no futuro foran axeitados. Dixo Darío, e dixo ben, que era importante para que eses pasos foran axeitados e para que o cambio dos concellos non rompese as dinámicas, que chegásemos a un certo acordo de que Betanzos queremos que se faga no futuro. Que Betanzos queremos dentro de 10 anos, por exemplo? Queremos un Betanzos hiperindustrial, queremos o Betanzos que nos dixo Juan, un Betanzos cultural que ademais dá unha rentabilidade económica. Bueno, pois eso sí que sería unha meta importante, con todas as discusións que poida haber e públicamente, porque a mí me parece que isto debería facerse públicamente, con mesas redondas ou como fora, chegar a un mínimo de acordos e públicos
y a partir de ahí dar pasos. Para eso fan falta moitas máis conferencias, seguramente mesas redondas e o que sexa. O concello, e está aquí o señor alcalde, non teño por que falar no seu nome, como falaría con todos os alcaldes que eu tuve, porque estuve unhos cuantos, penso que non teria ningún problema, e eu como funcionario estou sempre a disposición. Non rematamos aínda, porque estou seguro que hai xente que quere dicir palabras, dicir cousas, e o señor Balín, profesor da Universidade de Ourense, de Vigo Ourense, que ademais é veciño de Betanzos. Ten a palabra. Eu queria incidir en el tema que se ha hablado aquí largo y tendido, y obviamente, pues, muy bien por parte de mi buen amigo Juan María, es el tema de la sensibilidad. Betanzos podía ser, y lo va a ser algún día, estoy convencido, porque lo veo en Luca, lo veo en Bayreuth, lo veo en muchísimas ciudades semejantes, un poco más grandes, un poco más pequeñas, el tema de la rehabilitación de los cascos históricos, acabará siendo una ciudad como es, pero acabará siendo una ciudad que no es culpa, posiblemente, de la propia sensibilidad. Llevo 10 años siendo betanceiro, nada más, pero mi propia profesión tiene un defecto y es observar y criticar, cosa que no hago mucho porque quiero muchísimo a Betanzos. Pero incidiría en el tema de ciudad residencial para clase media, clase media alta. Algún día Betanzos será una ciudad de lujo para la gente que en España, aún hoy, tiene y sigue teniendo esa conciencia de nuevo rico, especulativo, de vivir pues en sitios francamente horrorosos y con una calidad de vida pésima, mientras que aquí, como en Bayreuth, como en Luca, como en otras ciudades que yo conozco de Europa, se vive de maravilla con su mercadillo semanal. La gente, la banca de Frankfurt vive en Bayreuth y está a muchísimos kilómetros, y vive en Bayreuth porque es una zona excelente, tiene un peso histórico impresionante, tiene un conjunto monumental, maravilloso, muy bonito. A lo mejor algunas ciudades no tan bonito y tan hermoso como el que tenemos en Betanzos. El futuro, no hay duda ninguna que algún día en España esa mentalidad de nuevo rico, del desarrollismo de los 60, 70, 80, 90, no veremos, y que ahora lógicamente por desgracia, o por gracia, más bien por gracia creo yo, y no quiero obviamente pues ser demasiado crítico, pero se acabó esa terrible, esa completamente enloquecida especulación de ladrillo por el ladrillo. Algún día en España esa conciencia de buscar los lugares, como he hecho yo y como ha hecho otra gente aquí en Betanzos, que como yo pues somos betanceiros adoptivos, es buscar la calidad de vida que tiene esta ciudad. Es una calidad de vida que está muy de moda en Europa desde hace ya 20, 25, 30 años. Y algún día, dentro de 10, 15 o 20, más tarde o más temprano, Betanzos será una zona residencial de, obviamente, la ciudad de La Coruña, y puedo asegurar que muchísima gente de la ciudad de La Coruña y de otras ciudades, por ejemplo, Paco de Guevara y Valdés, el actual director del Seminario de Estudios de CSIC, de Santiago, cuando me dijo, me dije yo, voy a vivir a Betanzos, yo trabajo en Orense, fíjense ustedes, y dijo, pues yo voy a hacer lo mismo, me voy, he conseguido la plaza en Santiago y he pensado en Betanzos, se echó atrás al final. No sé por qué razón, pero bueno, buscó la comodidad de trabajar en Santiago y vivir en Santiago. Pero yo, ya les digo, vivo a 160 kilómetros, trabajo a 160 kilómetros de esta ciudad y vivo divinamente en todos los aspectos. Estoy encantado con esta ciudad. Hay un problema, el que ustedes han dicho y el que todos han dicho, el de la sensibilidad, el de la gente, el de la concienciación de que tienen ustedes un diamante bruto que hay que tallar poco a poco. Y siento ser pues un poco pesado. Y muchas gracias. No, está bien, tranquilo. Dijeron todo el tiempo, tranquilo. Pero es que sí, es así. Ahora si empezamos con unas cuantas, pues hay que seguir. Ahora eso no muere, ¿eh? Ahora hay que poner mi orden. Esto es Gamlastan. Sí, eu diría que esta é a última conferencia para nada, non? Todo vai quedar a sola marea e acabou. A mí gustaríame que fixaran algo que cada decanteiro dos que estamos aquí poidera traer as súas ideas do que pensa, do que se pode fazer, e oídas públicamente. Porque díselles a... Bueno, os que están mandando ou mandaron ou quen sea,
una idea, e se non eres afín, xa xerán de lado. E facendo todo en público, que se entere todo o pueblo, pois a veces chegamos a eso. Vou a decir dúas palabriñas antes de que Juan se quere dicir algo. Primeiro, isto non se queda así, porque para empezar, a nosa intención é que este en internet. Eu xa sei que non todo o mundo ve internet, pero internet hoxe en día é unha linguaxe universal. Vamos a poñerlo na páxina do anuario, a ver como nos saliu, pero bueno, que se podrá, que estará aí presente, que non queira consultar. Non, eu decía que si esta semente, si hai unha semente, si de aquí sal temos unha semente, pois eu penso que alguén tiña que collela e plantala, non sei. Cheguei aquí unha vez e dixen a un bon amigo que está por aí, sentado por aí, e dixen: "Oye, eu quería hacer isto en Betanzos." "Eso en Betanzos non o logras tú ni de coña." Eu quedei, estou falando de fai 8 anos, cando cheguei para aquí. Bueno, igual tiña razón, ¿verdad, Antonio? Ando por aí. E a asociación do casco antigo non está por aquí hoxe? Pois non sei. Non, bueno, teña algo que dicir. Bueno, a asociación do casco antigo, con Tucho Asensio a fronte, estivo en todas as conferencias, e se hoxe non está, e chamou-me además Tucho, pois pues é que non pode. É sí, unha página así. Penso que sí, bueno. Mira, hai unha cousa que sobre algo que se me pasou pola cabeza cando falou aquel señor. Nos estamos moi acostumados, curiosamente a democracia nos acostumou aos cidadáns a que todo nos ven de arriba. Os que mandan son os que teñen que solucionar nosos problemas. E eu recordo que, por exemplo, nas aldeas, cando había que fazer a festa, facía unha comisión de veciños, aquí tamén, etc. Eu penso que, vamos a ver, estamos nun momento de crise, e eu penso, ademais, ti, que está dicendo que estamos vivos e que Betanzos vamos claro, a... Pois veña. Eso non morreu. E non eso, é o Concello. Pero o Concello, estou seguro que nos acompaña a todos. Temos que o Concello axudalo, darlle ideas, participar, non esperar a que se lle ocurra algo, tampouco. Penso que, é dicir, se isto é un corpo vivo, o corpo non é solamente o corazón, nin o cerebro, o corpo é todo, e todo ten que funcionar ben. Se algo non funcionou ben, pois poñámolo a andar a base de diálogo, de decirnos o que nos teñamos que dicir, e logo, acto seguido, pois empezar a dar o primeiro paso. Se somos capaces de dar o primeiro paso, que é o máis difícil, estou seguro que Betanzos se levanta. Bueno, levaralle 20 anos como o que sea, pero se levanta, que ten todo para iso. A unha cousa que se me olvidaba, todas cantas fotos viron aí e todo eso, fíxome esa maravilla de que está aí a dereita María, ¿eh? Gracias, María. Vallas verdes, sí, pero que saque, pongan también el canal y la bajada de esas casas, porque claro, si a uno le ponen al lado de la casa las casas ruinosas, le saca aquel canal y están deshaciendo la casa que tiene más de 100 años, ¿qué hacemos? Pues habrá que solucionarlo, me imagino. Claro, enfrentarse y llamarle uno malo, ¿no? No, claro, malo no, cruel. Yo creo que cuando vayan una obra que se viene abajo, porque está de 100 años o de 200 años, es bien de decir: "Señor, oiga, usted puede poner ese tela verde, pero deje usted un canal puesto con una bajada." ¿Para que no haga daño al taladro? Claro. Yo creo que las personas del municipio que tienen ese cometido deberían vigilar un poco, porque efectivamente se pone enseguida la tela verde. ¿Y dónde está el canal de esa casa? ¿Y las bajadas? Claro. Bien. Bueno, non nos vamos de aquí sin que todo o mundo diga o que ten que decir, O sea que eu non teño ninguna prisa, Juan tampouco, ¿verdad, Juan? No. Nada. O sea que, polo tanto, en vez de cuchichear por aí, venga, a falar, a decir algo máis, que é a última conferencia, home, por este ano, por lo menos por este ciclo, vamos. Os agricultores, que? Que pasa cos agricultores? Non se parou nada aquí da agricultura. Pois veña, a falar da agricultura. Agricultor, pero hai unha...
un equilibrio de lo que detrás. Sempre foi a agricultura, ¿no? Pues posiblemente tamén teña razón. Porque unha, o sea, eu falaba desas, falaba do patrimonio intangible, non? O viño, os repolos, ainda que para mí son moi tangibles, pois é algo intangible, como a torta, non sei. Posiblemente teña razón, habrá que voltar ao campo, non o sei. Sí, bueno, a recuperación das penso que Luís Otero leva moitos anos ademais contando, porque ten unha conciencia moi fina sobre este asunto e poderíamos pois hoxe, porque as ideas hai que repetilas. Luís Otero se falou outro día, pero non pasa nada porque volvo a decir, a recuperación das hortas, que é o sinte de unha maneira moi fonda, que son as mellores hortas de cultivo, que son mellor do mundo, pois forma parte da recuperación de Betanzos, que sí, non é solamente sí, o caso. Sin a menor duda, sí. ¿Verdad, Luís? Sí, claro que sí. Más que as hortas, o cultivo e este que cada vez no sé, hai cousas que van a desaparecer como no señor Botemandela. Eu falaba outro día con un labrador e decía, toma estas cebolas que son a chata de miño, ¿no? É que ahora xa non se planta, xa non se planta nada. Este leito le moi ben, pero non vai plantar nada. Ele ve logo, porque eso, non? Dixo, non? É que pesan menos que as outras, entran menos no que mi, ora ven así. É dicir, esas cousas están tirando por aí, por e parece que non temos que en fin, non lle damos importancia a isto solo hasta que se perde, non? Fai anos cando se estaba con este niño, cando se estaba, ou estábamos un grupo de xente como este do viño, bueno, o viño era, joder, xa sabemos como era, non? Pero ahora podese poñer de maneira bastante honrosa en calquera empresa, non? Hai algunha empresa isto con categoría, vamos, estou falando dos hermanos Rivera que se interesaron estes últimos anos pola esa variedade que estaba olvidada, o Blanco de Gijón, ¿no? Blanco de Gijón é un viño que hoxe, non me creeredes, pero ten 13-14 grados, que é unha cousa que sempre se dixo en Betanzos que o viño de Betanzos que era ácido, que era non sei como. Bueno, isto está aí, ¿no? Entonces, si se perde unha... todas estas veigas que temos, os aluvios que temos da do Frade, por aí das hortas, da Cañota, todo isto por aí, o Xuncaliño, que mesmo que se perdeu, todas esas cousas están perdidas e están perdidas para sempre, e por culpa de poñer unha casa encima, non? Entón, nosotros decimos que os comprar ou alquilar unha leira en Betanzos é dificilísimo, non? Porque está aí, é como que decía Lito da casa, non? Está aí, somos 18 aquí heredeiros, está aí, non? E sempre se está pensando nesa casa, en esa leira, para un posible chalé, ou para un posible casa, ou para unha cosa de... Non chame, non, está aí. Cactus non come, e está aí. Pero toda... Eu creo que deberíase de proteger os cultivos de a zona de cultivo de Betanzos, non? Como posible industria. E esa sería a industria de Betanzos, e aquí foi sempre, non? E eso, hai que facer unha lei, e non se protege de unha forma. Pero a lei que hai aquí é, e vai facendo. Vai facendo unha chabola que a nosotros os interesa. Só dice de tanto. E, en fin, que eso había que contar con eso, evidentemente. Pregúntase de algo máis. Había que seguir poñendo bueno. O viño de tanto, non un vino español. Hai aquí outra intervención de un home que por desgracia, ¿no? Sí. Juan Suárez. Yo creo que además esa idea de la agricultura la ha expuesto brillantemente aquí el señor arquitecto que estuvo en la conferencia anterior. Y bueno, claro, yo creo que es muy importante la agricultura y de ahí hasta el punto de vista cultural. Pero claro, ese trasfondo cultural tiene un problema. ¿Quién coño trabaja aquí en las huertas? Porque sí. Pero a ver, ¿cuántos vamos a encontrar que vayan a trabajar a la huerta? Como sea que tengamos algo de África. Eso puede ser un problema, sí, un hándicap. La crisis soluciona eso.
¿La crisis soluciona esas cosas, tú crees? Sí, claro. Sí. Trae todo eso. Sí. Hay que volver a vivir. Pues igual resulta que esto nos lleva otra vez de nuevo al campo, de donde partimos, ¿no? No, al campo de buscar a aquel famoso que venía con Raño, que yo estaba esperando un señorito. No, eso no. Pero que se pode, que se caen terras moi lucrativas e metálicas. Bueno, quería falar un arquitecto técnico que non me lembro do nome, perdóname. Carlos, sí. Tan solo faría unha petición, xa que hoxe temos aquí varios representantes municipales, que falase da conciencia tanto das administracións, dos mandatarios, como dos presidentes. Tan solo lle faría unha petición, que non se cometan errores que se cometeron. Que digo, no parte que falaban ustedes de que a iniciativa particular ou veciñal tiña que propoñer ideas para solucionar problemas, para sugerir melloras e demais. Gustaríame que non se repetiran errores e se fixeran caso ás cousas que moitas veces os veciños, creo que con bastante razón pedimos ou piden, que afectan a lugares públicos. E que, por favor, non se insista en errores que se cometeron, é verdade que ao final se corregiron, pero que a administración nos faga caso aos veciños cando pedimos que se fagan certas iniciativas que nos llevan a todos. E que non, digamos, nos cerremos en que se chega tarde ou que xa está decidido, ou cosas que se están. Por poñer un ejemplo, que alguén quere mañar unha calle, que alguén quere mellorar un paso, que en fin, cosas de ese tipo. Tens un exemplo concreto de... Teño un exemplo concreto, pero casi mellor non decilo. Finalmente mañouse, e hai que reconocelo. Falábase dos ríos. Todos falamos do casco histórico, que é verdade, quizás o que máis chama, pero o río son Betanzos é algo peculiar. Por desgracia, creo que podo falar con conocimiento de causa, están bastante olvidados. E aquí falaba o noso conferenciante de que o río será algo que había que potenciar e digamos, dar como singularidade ao noso pueblo. En concreto, no caso dos ríos, sei que se presentaron varias iniciativas de mellora, todavía moitas delas non se fixaron, por non dizer prácticamente ninguna, e incluso moitas veces proponendo melloras ao respecto decíanse que esas melloras non tiñan razón de ser. Cando se demostrou o paso dos feitos que sí que tiñan razón de ser e que era posible facelas a tempo. Simplemente eso é un chamamento que, digamos, teñen a potestad de mandar, mandaron, mandan e mandarán que por favor nos escoiten cando se piden cousas con razón. Nada máis. Creo que son cousas que intentan mellorar a convivencia de todos. Sobre que os veciños, lo que pasó Juan, perdonadme, estou abusando de ser coordinador de esto. Sobre que os veciños teñen razón ou non, os veciños teñen razón ou non. Lembro, por exemplo, que foron os veciños da Ribeira os que con un escrito pediron ao concello que se derrubase o convento gótico de San Francisco para facer a rúa Garabaixo, que pues, é importante. Tiñan razón. Xa, xa, xa. Xa, xa. Alguna intervención máis? No. Si non hai máis intervencións, invito ao señor alcalde a que se achegue para darlle ese agarimo que damos a todos os conferenciantes e con isto pues, remataríamos o ciclo de conferencias. Moitísimas gracias a todos. Gracias. Muchas gracias por esta conferencia y a ti como coordinador, Alfredo. Qué amable, muchas gracias.